O Chantada B xa pensa no seguinte encontro, sobre todo despois de ceder 3 puntos no Sangoñedo o pasado sábado no derbi con Monterroso, onde os chantadinos perderon por 0-3. Foi un partido bastante disputado, o cal a primeira parte foi bastante bronca e parada, pero dous erros defensivos. Bueno, o primeiro gol foi tamén unha pérdida e disparou desde 3 cuartos de campo e foi un bo gol. E no segundo foi unha pérdida que foi o segundo que xa nos deixou un pouco trastocado. E bueno, na segunda parte salimos un pouco mellor, pero a pelotiña non quería entrar e sentenciaron co terceiro na segunda final. Os xogadores do Chantada B esperan que a mala sorte os deixe, xa que non creen que sexan merecedores de derrotas tan abultadas. Se a suerte non está con nós, bueno, esperamos que cambie. Se miramos as estadísticas, un porcentaje bastante elevado de goles foron casi todos de fora da área, bastante lonxe, a verdad. Bueno, esperemos que cambie, que volvamos á victoria. Hai que corrixir logo cousas, non? Sí, bueno, algunhas hai que corrixir. Defensivamente hai que estar un poquinho mellor, tal, despois nas ocasións que temos arriba hai que sabelas aproveitar. Porque ainda que non sea unha liga moi boa, a verdade é que eles a chegar e que metan, e nós costa un poquinho máis que nos entre a pelotiña. Bueno, está tamén moi igualado todo, non? Unha victoria, sobes moitos postos, unha derrota, volves baixar moito. Sí, a verdade é que está todo aí moi apretado, e bueno, se pode agora conseguir 2 victorias, poñerse arriba ou 2 derrotas e poñerse abaixo. Está todo moi apretado, esperemos que partido a partido podamos ir subindo. Bueno, agora visitades o Ferreira, como se presenta o partido? Bueno, Ferreira será un campo complicado, tal, ven de gañar o último partido, está no fondo da táboa, pero bueno, eso nunca se sabe, a verdad. Bueno, esperemos quitar os 3 puntos. Bueno, cal é a vosa pretensión nesta tempada? Home, a pretensión, como dicen todos, é ir partido a partido, pero canto máis arriba podes quedar, mellor. Bueno, sería moi bonito poder ascender, a verdad. Está na mente dos xogadores o ascenso? Sí, eso sempre está, sempre ao ganar 3 partidos e verte arriba, un pouquinho arriba, sempre dice tal, que bueno, hai que ir partido a partido, pero a verdade é que sería moi bonito ascender a primeira. Ter os 2 equipos, un en preferente e outro en primeira. Pois polo de agora aínda queda moito traballo por diante, xa que o Chantada B está de 8º na táboa, aínda que só separan 3 puntos do segundo clasificado, polo que todo pinta a que será unha tempada moi competitiva.